Aprenderon a cociñar, a servir, a preparar os servizos e a facer que o cliente se sentise a gusto. A novena edición do Obradoiro de Hostalería do Salnés chegou ao seu fin coa entrega de diplomas a vintena de participantes. Moitos deles non puideron asistir á entrega do recoñecemento porque xa atoparon traballo e que o período formativo rematou cun 90% de inserción laboral, unha cifra que lebra o responsable de turismo da Mancomunidade do Salnés a lanzar unha proposta á Xunta. A miña reivindicación é se a Consellería nun momento determinado se pode ampliar en algún momento o número de alumnos para este tipo de obradoiros, sabendo o éxito que ten. Non temos unhas instalacións que pola súa capacidade se pode aumentar, é un tema que habrá que analizar, se é viable, non é viable. A formación recibida por este grupo de alumnos quere distinguirse pola súa calidade. Esa é, segundo o alcalde de Sanxenxo, a clave para que o turista que ve unha vez acabe repetindo. Esta é unha mostra de que hai que apostar por la calidad. E para ter calidad hai que pasar por aquí. Digo por aquí, igual que outras escolas que hai en Galicia. Pero creo que son 20 persoas que se anotaron este curso e é unha satisfacción que todas elas, antes de rematar o curso, están empleadas xa. A mesma liña, o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, salientou que Galicia precisa saber xestionar o seu turismo. Unha das claves para iso, segundo explicou, é dispoñer dun sector da hostalaría cada vez máis profesional. A xente que ven aquí, lóxicamente, está buscando paisaxes, está buscando tranquilidade, está buscando comer ben, descansar ben, pero está buscando que lle atendan ben, sin ninguna dúda. Non temos tampouco ninguna dúbida que aquel que non se saben atendido, pois hai moitas posibilidades de que a próxima vez non volva e vai a un sitio onde sí que lle atendan ben. E, por lo tanto, isto é fundamental. O acto rematou cunha degustación culinaria servida polos propios alumnos que hoxe se despediron do Obradoiro.